todo caso, bueno, pois un ano máis... Como a todos os anos, Tele20 achégase ata os concellos da comarca para que os rexidores se dirixan aos cidadáns a felicitarlles o Nadal. Hoxe comezamos polo concello de Carballedo. Bueno, pois eu desexo a todos os meus veciños nestas festas de Nadal, que son unhas festas de reencontro familiar, unhas festas para celebrar cos amigos, fundamentalmente cos seres queridos, e, pois, como non pode ser de outro xeito, pois, quero e desexo que sean o máis felices posibles nestas datas e que vivan o Nadal, que, como dixen antes, pois, é unha festa onde os lazos familiares e de amizades se potencian e permítenos vivir, pois, unha etapa distinta ao longo do ano. Espero que sexamos capaces de, para o ano que ven, ver isto de outro xeito máis optimista, que estemos noutra posición que nos permita, pois, facerlle fronte ou afrontar os tempos que van a vir con novas forzas, con novas ilusións, e que sexamos capaces de salir xa desta longa etapa de recesión económica que crea, en moitos casos, pois, problemas de gran calado e moi importantes. Pero estou convencido que todo isto pasa, debémoslo ver con optimismo e esperemos que no ano que nos volvamos a ver que sexamos todos, pois, moito máis felices e estemos máis contentos. Tamén lle preguntamos ao rexedor cales son as principais actuacións que ten previsto facer no concello. Nos, no ano 2013, vamos a seguir nesta línea. Hoxe é unha etapa en todos os concellos de enorme recesión económica que consiste máis fundamentalmente en manter os servicios que temos con moitísimas dificultades, pero, bueno, o Concello de Carballedo, pois, de alguna maneira, dentro desta recesión que estamos a padecer, pois, non está nun lugar dos peores. Estamos nunha posición tendendo a alza e espero que o ano que ven, pois, sexamos capaces xa de enfocar e de empezar a sair desta recesión e de poder afrontar, pois, novas inversións e facer novas cousas, mellorar os servizos e, de alguna maneira, que empecemos a despegar, pois, dun xeito claro hacia o futuro. Nós temos un proxecto, desde logo, que xa levamos moito tempo lutado con el, que é a residencia, o fogar residencial e centro de día, que está aí un pouco en stand-by, pero que, bueno, temos xa todos os permisos e con este novo goberno e no ano 2013, pois, espero facer todas as xestións, impulsar, dinamizar, pois, todo este proxecto, e temos que ser capaces entre todos de poñerlo en marcha, porque vai ser un avance importante e algo que demandan todos os veciños de Carballedo, e temos que conseguirlo, pois, de calquer forma.